facer unha primeira valoración do que foi a campaña de precios xustos que iniciamos fai 3 meses e que no día de hoxe ás 12 da noite termina o plazo de contratación do leite para os próximos meses. É necesario que poñamos de manifesto, en primeiro lugar, cales eran os 3 obxectivos que nos propoñíamos desde a organización, que era reducir ou acortar o diferencial de precios que tiña Galicia co resto do Estado, entendendo que ese diferencial, descontando Galicia de casi 4 céntimos, non tiña razón de ser, donde estaba situado máis do 40% da leite e donde, según os datos técnicos do laboratorio, estaba a leite de mellor calidad por razóns tanto de proteína como de grasa. En segundo lugar, tratar de que a recuperación de precios que se estaba dando en toda Europa chegara tamén a Galicia, tanto no eido do precio do leite no seu conxunto como de parámetros tan significados como da grasa e a proteína, que tuveron un incremento sustancial e aquí se seguía mantendo as mesmas primas. E, polo tanto, moi ao marxen de o que estaba sendo a evolución do mercado. E, por último, o suprimir aqueles parámetros que se incluían nos contratos, como era os descontos que se utilizaban arbitrariamente por razóns do punto quioscópico ou por o tema de trasladar os contratos a supresión dos descontos por bienestar animal, cando as movilizacións e os acordos co Ministerio de Agricultura pospoñían a súa entrada en vigor hasta o ano 27. E terminar cun planteamento que trasladábamos fora da negociación ca industria, que era a implantación do que era a negociación colectiva, é dicir, evitar que fora a industria gandeiro a gandeiro a que lle impuñeran as condicións unilaterales sin que houbera capacidade de negociación nin por parte dos gandeiros nin por parte das organizacións de produtores, que eran as que legitiman de algún xeito a negociación colectiva. A falta dos datos públicos, que probablemente tarden máis de 40 días en facerse oficiales, tanto pola información da que dispoñemos a través dos afiliados e dos contratos firmados nestes últimos días, podemos concluir que a campaña tuvo un éxito relativo no senso de o acortamento do diferencial. Creemos que o diferencial entre o precio medio de Galicia e o precio medio de España vai quedar reducido prácticamente a nada. Por lo tanto, eses 2 céntimos de diferencia entre o precio medio de Galicia e o precio medio de España se van a conseguir combinando 2 elementos: a suba do precio en Galicia co mantemento de precio no resto do Estado. Por lo tanto, podemos dicir que non se acortou o diferencial con Europa, si se acortou unha parte do diferencial de Galicia a España. Seguimos tendo o diferencial real, que nós sempre dicíamos que non era de 2 céntimos, según dicían as estadísticas do Ministerio, senón que o diferencial real era 4 céntimos, porque se hallamos o precio que cobran as 16 comunidades autónomas en Galicia, o diferencial aumentaba hasta 4 céntimos. Ao contar Galicia, que ten un 40% do leite e era onde se paga menos, maquillábase a cifra só a estes 2 céntimos. O segundo das conclusións que sacamos é que ese diferencial de precios se corrixe fundamentalmente nun 33% das granxas, que representan máis do 75% do leite. Quere isto dicirse que hai das 5.500 granxas, 1.800 que ven incrementado de forma sustancial o precio, que o 75% do leite ve sustancialmente remunerado e incremento, pero que a inmensa maioría, máis do 65% dos gandeiros, ven como ese diferencial se incrementa. E se incrementa naquelas explotacións nas que teñen unha produción media inferior aos 350 a 400.000 litros. Por lo tanto,
o que viñamos denunciando desde fai tempo, que a leite de igual calidad, o tamaño da explotación non podía xustificar o diferencial deses 6-7 céntimos, nos vamos a encontrar que cando se fagan públicos todos os contratos, ese volumen de pequenos e medianos gandeiros van a incrementar ese diferencial a máis de 10 céntimos, o que significa na práctica que a industria a que está facendo a reconversión do sector lácteo en Galicia, expulsando as explotacións que aparentemente dice potenciar con leite de calidad, con leite de pastoreo, pero que realmente con eses diferenciales de 10 céntimos é tanto como, nuns casos, precipitar a xubilación, aqueles que están cerca da edade de xubilación, e noutros casos crearlles unhas condicións económicas que prácticamente os expulsan do mercado e lles impiden un crecemento ordenado de produción moito máis industrializado, moito máis de granxa a industria, e apostando tamén por un cierre acelerado de explotacións que, aun tendo vocación, que aun tendo capacidade de crecemento, que ainda tendo sucesión, a actual precio de mercado os coloca nunha posición imposible de continuar. E mantéñense tamén, en ese sentido, non fomos quen de cambiar a dinámica, a discrecionalidade que lle permita á industria que, utilizando punto crioscópico, que nada ten que ver ca calidad, poder seguir establecendo axustes á baixa, igual que outras primas que non teñen nada que ver ca grasa e ca proteína, que tamén quedan para unha utilización sesgada por parte da industria. Tamén se constata que, pese ao incremento prácticamente nos últimos meses de forma permanente do precio de grasa e de proteína no mercado internacional, a industria utiliza a súa capacidade de impoñer precios non negociados para manter a mesma prima sin variación. É de resaltar que nesta campaña, pese ao compromiso público da Xunta de Galicia para incentivar con modificacións legislativas o cumprimento dun trato de igualdade de condiciones aos gandeiros galegos, non houve ningún tipo de modificación legal, por lo tanto sigue habendo barra libre para acceso ás axudas á industria, independentemente do seu comportamento de negociación cos gandeiros, e sigue habendo tamén, non temos constancia de que ao longo deste proceso de negociación, onde a posición da administración houbera tido un papel importante, non temos conocimiento como organización de que se houbera producido ningunha reunión da conselleira coas industrias nin ca distribución que houbera sido útil nese momento. Ante estas conclusións, Unión Agrarias vai a poñer en marcha a partir de mañá unha serie de actuacións. A primeira delas é elaborar un informe para poñer en conocemento da Comisión de Competencia Galega, porque é onde se está producindo estes feitos, e, polo tanto, o ámbito de mercado é o de ámbito galego, pero non descartamos tamén darlle traslado si o informe da Comisión Galega nos dice que ten efecto sobre o mercado nacional, traslado tamén á Comisión Nacional de Competencia, do que o noso modo de ver son dous incumprimentos claros de abuso de posición dominante para impoñer condicións de mercado arbitrarias. Un deles é que, pese a esa evolución do mercado da grasa e da proteína, a industria impón un precio a baixa e mantén esa situación. Eso só se pode facer desde unha posición de abuso de posición dominante, impoñendo unilateralmente as condicións, ao mesmo tempo que no que planteamos do que ten que ser unha gran ofensiva, que esperamos contar co compromiso público con toda a contundencia na discriminación e no agravamento das condicións económicas que se lle impoñen ás pequenas e medianas explotacións familiares. O diferencial de 10 céntimos non se xustifica polos gastos de recollida, que apenas alcanza o 1,3, é dicir, non olvidemos que a produción de leite, que supón máis do 42%
da produción e máis do 55% dos gandeiros, apenas encontraríamos 20-30 gandeiros que quedan fora das rutas de recollida previamente establecidas polas grandes industrias e polos grandes produtores. Dito de outro xeito, non se dá xustificado un diferencial de precios por costes de logística porque ningunha desas granxas medianas e familiares queda a desmán da ruta previamente establecida pola industria para ir recoller a ese outro 33% que supón o 75% do leite. Por lo tanto, o que hai é unha imposición de dicir que ou entregas ou tirar o leite e cerres, e, por lo tanto, creemos que está habendo unha competencia desleal, un abuso de posición dominante. Entendemos que a Comisión Nacional da Competencia, pero tamén a actuación política, debe preocuparlle que un 65% das granxas galegas teñan unha penalización ou teñan un plan de cierre decretado pola industria con pagos de hasta 10 céntimos e que, por lo tanto, entendemos que hai base legal para actuar. Non vamos a facer nun primeiro momento, mentre non se publiquen facturas a cada gandeiro que lle chegarán do leite de abril, lle chegarán no mes de maio, por lo tanto, non vamos a ter probas documentales para poder facer denuncias concretas, pero sí temos probas indiciarias para que tanto competencia como a administración podan iniciar unha actuación de oficio para comprobar algo que é evidente e que figura xa nos contratos rexistrados a partir do día de mañá. O que non o teñamos nós hasta mediados de maio non quere dicir que o FOGA e o FEGA teñan acceso a esa información dos contratos que corroborarían o que estamos falando, tanto de seguir mantendo a baixa a grasa, pese a que se triplicou no mercado, como de pagar hasta 10 céntimos menos por leite de igual calidad, simplemente pola desgracia de ser máis cativo. O segundo dos elementos que pretendemos tamén poñer en acción é diante da AICA galega e da AICA nacional, dous elementos que están probados e que simplemente é cuestión de que actúen de oficio. Primeiro, a inmensa maioría da industria, ou dito de outro xeito, a inmensa maioría dos gandeiros van ter contratos de abastecemento de 4 meses. A normativa obriga a que o contrato de abastecemento teña unha duración mínima dun ano, a non ser que o gandeiro de forma individual renuncie a ese valor, a esa duración. Si nos damos cuenta, as principales industrias que recollen en Galicia, Lactalis, Celta, Río, Central Leitera Asturiana e Inleite, firman contratos a 4 meses. É moi difícil de creer que todos os gandeiros de todas esas industrias, na súa negociación individual, todos se poñeran de acordo a renuncia. Solo desde unha posición da industria de ou me firmas ou non che recollo, pode haber esta renuncia a esa situación. Por lo tanto, entendemos que hai un claro incumprimento da normativa e, por lo tanto, unha clara imposición da industria da duración do contrato. O mesmo que podemos dicir de que hai determinadas industrias que os propios medios de comunicación fixestes público que non cumpliron o requisito da oferta mínima de 2 meses de antelación e que, por lo tanto, estamos ante sancións que, ao repetirse de xeito individual con todos e cada un dos gandeiros, poderíamos ir a un proceso dunha sanción grave por acumulación de reiterados incumprimentos. O poñeremos tamén en conocemento da AICA galega e da AICA nacional para romper esa situación. Vamos a plantear parlamentariamente, a través dos grupos parlamentarios, dunha vez por todas, a consolidación da negociación colectiva. Mentras a industria poda negociar con cada gandeiro individualmente, inda que este esté nunha organización de produtores, estará impuñendo unilateralmente a parte débil un precio. Seguimos exixindo que aqueles gandeiros que están nunha organización de produtores
a industria teña que negociar coa organización de produtores e non co gandeiro individual. E, polo tanto, como pola vía da lógica de mercado non estamos conseguindo, pretendemos que se establezca ese rexistro público onde a industria sepa que gandeiros están nun OPE para non poder negociar con eles de xeito individual. E ao mesmo tempo, por último, creemos que nesta negociación política debe tamén meterse a única ferramenta que realmente lle preocupa á industria, que é a discriminación positiva. Non podemos prohibir que ninguna industria teña acceso ás axudas públicas, pero sí podemos establecer unha discriminación positiva para aquelas que respetan a normativa e non teñen sancións que teñan un plus de acceso a estas axudas. E, por último, trasladar que a organización inicia desde mañá reunións con todos os produtores de menos de 400.000 kilos que teñen esta discriminación positiva para organizar por territorios, por comarcas, agrupacións que permitan esa negociación individual deses grupos de gandeiros para corrixir este agravio de diferenciación. A actual situación de ter un OP de ámbito nacional para toda Galicia nos dificulta poder organizar grupos de gandeiros que por zonas teñan unha penalización nas distintas industrias. E si poder agrupalos de xeito que o que fagamos é a través do OP poder ofrecer un volumen de leite por zonas en base a esos gandeiros discriminados para que esta discriminación por volumen non se poda facer porque a OP represente a totalidade deles. Por lo tanto, non será negociar con gandeiros de 400.000 kilos, será negociar con a OP que representa 2,5 millóns, 2, o que sea, por zonas. E, polo tanto, ter a capacidade que, ante a falta de acordo, poder cambiar de industria de forma organizada. O diferencial de 10 céntimos non se xustifica polos gastos de recollida, que apenas alcanza o 1,3, é dicir, non olvidemos que a produción de leite, que supón máis do 42% da produción e máis do 55% dos gandeiros, apenas encontraríamos 20-30 gandeiros que quedan fora das rutas de recollida previamente establecidas polas grandes industrias e polos grandes produtores. Dito de outro xeito, non se dá xustificado un diferencial de precios por costes de logística porque ningunha desas granxas medianas e familiares queda a desmán da ruta previamente establecida pola industria para ir recoller a ese outro 33% que supón o 75% do leite. Por lo tanto, o que hai é unha imposición de dicir que ou entregas ou tirar o leite e cerres, e, por lo tanto, creemos que está habendo unha competencia desleal, un abuso de posición dominante. Entendemos que a Comisión Nacional da Competencia, pero tamén a actuación política, debe preocuparlle que un 65% das granxas galegas teñan unha penalización ou teñan un plan de cierre decretado pola industria con pagos de hasta 10 céntimos e que, por lo tanto, entendemos que hai base legal para actuar. Non vamos a facer nun primeiro momento, mentre non se publiquen facturas a cada gandeiro que lle chegarán do leite de abril, lle chegarán no mes de maio, por lo tanto, non vamos a ter probas documentales para poder facer denuncias concretas, pero sí temos probas indiciarias para que tanto competencia como a administración podan iniciar unha actuación de oficio para comprobar algo que é evidente e que figura xa nos contratos rexistrados a partir do día de mañá. O que non o teñamos nós hasta mediados de maio non quere dicir que o FOGA e o FEGA teñan acceso a esa información dos contratos que corroborarían o que estamos falando, tanto de seguir mantendo a baixa a grasa, pese a que se triplicou no mercado, como de pagar hasta 10 céntimos menos por leite de igual calidad, simplemente pola desgracia de ser máis cativo. O segundo dos elementos que pretendemos tamén poñer en acción é diante da AICA galega e da AICA nacional dous elementos que están probados e que simplemente é cuestión de que actúen de oficio. Primeiro,
a inmensa maioría da industria, ou dito de outro xeito, a inmensa maioría dos gandeiros van ter contratos de abastecemento de 4 meses. A normativa obriga a que o contrato de abastecemento teña unha duración mínima dun ano, a non ser que o gandeiro de forma individual renuncie a ese valor, a esa duración. Si nos damos cuenta, as principales industrias que recollen en Galicia, Lactalis, Celta, Río, Central Leitera Asturiana e Inleite, firman contratos a 4 meses. É moi difícil de creer que todos os gandeiros de todas esas industrias, na súa negociación individual, todos se puñeran de acordo a renuncia. Solo desde unha posición da industria de ou me firmas ou non che recollo, pode haber esta renuncia a esa situación. Por lo tanto, entendemos que hai un claro incumprimento da normativa e, por lo tanto, unha clara imposición da industria da duración do contrato. O mesmo que podemos dicir de que hai determinadas industrias que os propios medios de comunicación fixestes público que non cumpliron o requisito da oferta mínima de 2 meses de antelación e que, por lo tanto, estamos ante sancións que, ao repetirse de xeito individual con todos e cada un dos gandeiros, poderíamos ir a un proceso dunha sanción grave por acumulación de reiterados incumprimentos. O poñeremos tamén en conocemento da AICA galega e da AICA nacional para romper esa situación. Vamos a plantear parlamentariamente, a través dos grupos parlamentarios, dunha vez por todas, a consolidación da negociación colectiva. Mentras a industria poda negociar con cada gandeiro individualmente, inda que este este nunha organización de produtores, estará impuñendo unilateralmente a party level un precio. Seguimos exixindo que aqueles gandeiros que están nunha organización de produtores, a industria teña que negociar coa organización de produtores e non co gandeiro individual. E, polo tanto, como pola vía da lógica de mercado non estamos conseguindo, pretendemos que se establezca ese rexistro público onde a industria sepa que gandeiros están nunha OPE para non poder negociar con eles de xeito individual. E ao mesmo tempo, como por último, creemos que nesta negociación política debe tamén meterse a única ferramenta que realmente lle preocupa a industria, que é a discriminación positiva. Non podemos prohibir que ninguna industria teña acceso ás axudas públicas, pero sí podemos establecer unha discriminación positiva para aquelas que respetan a normativa e non teñen sancións que teñan un plus de acceso a estas axudas. E, por último, trasladar que a organización inicia desde mañá reunións con todos os produtores de menos de 400.000 kilos que teñen esta discriminación positiva para organizar por territorios, por comarcas, agrupacións que permitan esa negociación individual deses grupos de gandeiros para corrixir este agravio de diferenciación. A actual situación de ter unha OP de ámbito nacional para toda Galicia nos dificulta poder organizar grupos de gandeiros que por zonas teñan unha penalización nas distintas industrias e si poder agrupalos de xeito que o que fagamos é a través da OP poder ofrecer un volumen de leite por zonas en base a esos gandeiros discriminados para que esta discriminación por volumen non se poda facer porque a OP represente a totalidade deles. Por lo tanto, non será negociar con gandeiros de 400.000 kilos, será negociar con unha OP que representa 2,5 millóns, 2, o que sea, por zonas. E, por lo tanto, ter a capacidade que, ante a falta de acordo, poder cambiar de industria de forma organizada